Estamos en directo, ¿no? Sí. Eso se oye, ¿no? Pongo esta y arrancamos. Vamos a ver. Pois, bo día a todos e todas. Estamos aquí para presentar o informe de Bandeiras Negras 2021. Este informe no que se denuncian os casos máis relevantes de contaminación e mala xestión ambiental costeira. Desde o inicio da otorgación destas bandeiras negras, no 2015, entreganse 2 bandeiras por provincia. Non podemos obviar a situación pandémica polo COVID-19, que supón unha pérdida de biodiversidade e que tamén puxo en relevancia sobre a mesa que a zoonose, ao salto dun virus de unha especie animal a unha especie humana, supón unha pérdida de supón que se debe a unha pérdida de biodiversidade e, polo tanto, amosou que fai mellor que nunca a nosa vulnerabilidade como especie. Ademais, isto implica que puso de relevancia a necesidade de manter a biodiversidade para que todas as cadeas funcionen tal cual e, polo tanto, ter ese hábitat protector. O hábitat, tal cal o entendemos, non supón somente a conservación das especies vivas, como os vegetais ou os animais, senón tamén o hábitat en sí, todo o espacio onde se leva a cabo ese ecosistema. Derivados da crise sanitaria, temos tamén un incremento dos residuos sanitarios. Estes residuos sanitarios que chegan aos mares, ríos e diferentes zonas de costa, súmanse tamén aos famosos microplásticos que inundan todas as zonas costeiras e mares e océanos. No informe do ano pasado, precisamente, destacábase tamén que, desde o 2018, España leva pagado máis de 30 millóns en sancións derivadas da falta de depuración de augas e vertidos e saneamento. Por lo tanto, España segue sin cumprir toda a normativa da Unión Europea en canto a isto. Desde o punto de vista ético, temos que ter en conta que todas as actividades que lleven en conta o ser humano en relación coas zonas costeiras e co medio, tenen que realizarse sempre de maneira sostible, respetando a biodiversidade, respetando cada unha das especies. Cada vez que se perde unha especie, perdense millóns de anos de evolución e, polo tanto, perdese o equilibrio. A conservación e o cuidado do medio ambiente e de todos os hábitats da biodiversidade deben de facerse a 2 niveis. Por unha banda, temos a nivel global a loita contra o cambio climático e a que se está a provocar a acidificación dos océanos e, polo tanto, repercute negativamente tanto nos arrecifes de corais como nas especies que non soportan este crecemento global, e a nivel local. E, precisamente, para actuar a nivel local, estamos neste acto. A continuación, entón, darei paso ás diferentes compañeiras que falarán de cada unha das praias ás que se concederán as bandeiras negras neste 2021. Para empezar, Laura presentará a praia de Burela e os seus vertidos de cais. Moitas grazas. Pois vamos a presentar a bandeira negra por contaminación, neste caso, en Burela. Continúan en Burela os vertidos de augas residuais con tratamento axeitado. Concello de Burela e Xunta de Galicia. Para esa bandeira. Concello de Burela. Fai anos que o sistema de tratamento de augas residuais é deficiente no Concello de Burela, porque acarrexa continuos vertidos de augas fecais sen tratamento axeitado o medio marino coa grave degradación ambiental que isto acarrexa. Tanto o goberno local como o autonómico levan tempo anunciando a ampliación e mellora da estación depuradora de augas residuais sen que se chegue a completar esta actuación. En Burela, a depuradora non cobre as necesidades da poboación actual, o que provoca vertidos por desbordamento en Burela cada vez que chove forte e entran en funcionamento os aliviadeiros. A repercusión ambiental destes vertidos para as áreas afectadas da marina é indubidable, degradando zonas de protección especial. Ademais, a estación depuradora de augas residuais de Burela non cumpre a directiva de 91/271/CE Q2017 e nos informes do Organismo Autonómico de Augas de Galicia acumula todos os anos numerosos incumprimentos,
constando non conformidades tanto nas medicións de VO5, demanda bioquímica de oxígeno a 5 días, como de QO, demanda química de oxígeno. Unha auga residual típica contén materia orgánica en gran concentración. Isto é pois a orgánica serve o organismo de Burela ten un proceso de pretratamento con tamices rotativos e tamices máis pozol e un tratamento primario físico-químico, pero carece dun tratamento secundario. O censo de Burela arroxa nos dá obter unha poboación que non chega de 14.700 superior á poboación burelesa, a chega de residuos da industria local e, sobre todo, a presión exercida polo turismo do sistema de saneamento e a ampliación da estación depuradora de augas residuais de Burela por parte das administracións competentes. Estas son o Concello de Burela e a Xunta de Galicia. Esta actuación tan necesaria e urxente debe ir acompañada dunha planificación para dimensionar axeitadamente o sector turístico e a aplicación de medidas correctoras ante a masificación temporal que o sector turístico produce e que tan graves consecuencias ambientais acarrexa. Moitas grazas. A continuación, a compañeira Cata falará da Praia de Muros, a bandeira concedida á Praia de Muros por aguas residuais Vixe do Camiño. Sí, eu vou falar da praia da Vixe do Camiño, que é unha praia urbana que pertence ao municipio de Muros, recibe o seu nome pola ermida da Vixe do Camiño, que está a beira dela. A praia está situada na parte norte da ría de Muros, en Noia. Dentro da enseada de Muros está protegida do mar aberto polo cabo e monte Faro de Rebodiño. Isto fai que sexa unha praia protegida dos temporais marítimos. Ata o ano 2014, os resultados dos análisis da calidade da auga de baño eran suficientes e permitíase o uso da praia sen restriccións. Pero xa dende o ano 2015, durante 5 anos, máis a cualificación supera os valores de bacterias como esterococos intestinais e Escherichia coli, o que provocou o peche da praia e quítase do censo das zonas de baño. A contaminación por bacterias fecais na praia provén tanto das aguas residuais domésticas como de verteduras da agricultura e gandería na zona. Este problema de contaminación aumenta considerablemente en caso de fortes chuvias e inundacións que provocan desbordamento dos sumidoiros e que fai que chegue máis cantidade de aguas contaminadas á praia. Outro problema que afecta a zona é o mal funcionamento da estación de bombeo, que se avería con frecuencia debido á entrada de area e auga de mar, así como a verteduras non identificadas que chegan á enseada provenientes de río arriba. Son 5 anos nos que as mostras realizadas de auga de mar deron altos valores de bacterias fecais, indicativo de que hai un problema de verteduras de augas residuais na zona, e na que a día de hoxe non se lle deu solución. O resultado é que se pechan praias ao baño, como ocorre coa praia da Vixe do Camiño e a praia de Lires, que xa obtivo unha bandeira negra no ano 2020. Hai solucións e propostas de mellora. Deberíase realizar un estudo completo da zona para coñecer a orixe desas verteduras e así poderlle darle unha solución. Revisar se hai casas que non están conectadas á rede de saneamento que poidan estar a causar verteduras incontroladas a enseada de Muros. En 5 anos non se realizaron accións efectivas para acadar a contaminación fecal na zona, cando debería ser prioritario realizar todas as medidas necesarias para controlar estas verteduras e evitar a súa chegada ao mar. Otórgase, por tanto, a bandeira negra por mala xestión á praia urbana, Vixe do Camiño, xa que simplifica o problema das verteduras de aguas residuais ao medio mariño que obrigan ao peche de praias. Durante 5 anos, a praia obtivo unha cualificación insuficiente por non cumplir os valores establecidos para cualificar a unha praia con calidade apta para o baño. Moitas grazas. Agora eu vou presentar a bandeira negra que se lle concede a Praia de Altar. A Praia de Altar que ten un proxecto de estabilización por un conxunto de dragado e construcción de espigón. Sendo esta unha zona de especial protección para as aves, unha zona denominada CEPA, que está dentro da rede Natura 2000, e, polo tanto, é unha zona que está protegida e catalogada así pola Unión Europea. A Unión Europea considera que todas as aves do territorio europeo
terceros son patrimonio común e, polo tanto, deben ser protegidas como con un plan especial de protección de forma homogénea que conserve os seus hábitats. A función deste plan de protección debe supoñer que estas aves poden vivir de xeito silvestre en toda a comunidade autónoma de Galicia. A catalogación da especie como vulnerable implica precisamente a elaboración deste plan de protección que non está feito e que non se ten en conta cando se fai ou se planexou este dragado. Por lo tanto, concédeselle a bandeira negra a praia de Aitar no concello de Forno. Por outra banda, temos que ter en conta que a presencia especial do chortiguejo patinegro, que é unha especie considerada vulnerable e, por lo tanto, implica que debe contar con ese plan de protección. E se chegamos a ter en conta o impacto económico, temos que considerar que nesta zona, especialmente na playa de San Bartolo, é unha praia no que se desenrolan actividades de surf e outras actividades acuáticas e, por lo tanto, suporía un gran inconveniente económico para toda esta zona. A solución supón que, en vez de este dragado, se poña unha solución, unha actuación que non sexa lesiva, é dicir, cuidar a repetición natural do areal para que a area non se perda, xa que está sendo arrastrada polas correntes mariñas. Agora damos un tempo por si hai preguntas da prensa respecto a estas tres bandeiras negras. Son só tres. No, vamos continuar, pero por si facemos aquí un pequeno receso, continuamos. Perfecto. Pois pasamos o turno a Ricardo e a Benito. Ricardo, de Asociación Vida Ría ou Minería, presenta... Por suposto, dar as grazas á Asociación para Ecologistas en Nación por ter feito este acto e, bueno, por dar relevancia coas bandeiras negras, pois non só a problemática das minas de San Félix, pois senón a problemática do todo o territorio galego, con estas 6 bandeiras negras. As minas de San Félix están localizadas no municipio de Lousán, nunha contorna que se atopa a apenas menos de 10 km da ría de Muros e Noia. A problemática destas minas vai por dúas cuestións, non? En primeiro lugar, polas drenaxes que hai nas súas galerías, logo de máis de 100 anos de actividade, que representan unhas augas que se verten directamente sobre o río San Félix, uns elevados ratios de tanto de cadmio, cobre, en fin, se xa é preocupante uns ratios de zinc ou uns ratios de cobre que están respectivamente 17 e 31 veces por riba digamos do que marcan as normativas ISO, non? Dos límites permitidos. No caso do cadmio, que é a sustancia máis perigosa das tres, unha sustancia cancerígena, son 160 veces, se multiplica por 160 digamos, o ratio, non? Máximo permitido. Estamos falando, bueno, pues, dos 50.000 litros hora que se verten directamente sobre este río. Pois, as consecuencias obvias que isto ten sobre a poboación, sobre problemas de saúde pública na poboación de Lousame e, sobre todo, para as actividades agrobandeiras que se desenvolven neste municipio e que ten unha das principais actividades neste municipio. Este problema se engade as presas, unhas presas que foron construídos entre 1900
1928 e 1939 e que levan, pois, van a facer preto dos 100 anos, non? Dende que se iniciaron a construir sen ter unhas labores pois, de posta en seguridade. Estamos a falar que estas presas conteñen millóns de metros cúbicos de residuos altamente contaminantes, é dicir, residuos que conteñen altas porcentaxes dos minerais pesados dos que falábamos antes, non? Zinc, cobre e cadmio, sobre todo este terceiro. A actividade paralizouse nestas minas no ano 1990 e o plan de labores foi presentado pola empresa concesionaria ata o ano 2000. Neste momento deixan de presentar os seus plans de labores, pero a administración non cumpre coa súa obriga de retirar as concesións de explotación nin a obriga de restauración do área. Máis tarde, este colapso, non? Este colapso que podería darse tanto das comportas, un colapso que xa aconteceu en 1960 nunha das comportas e que pois, deixou unha lingua de morte durante todo o río Sanfins, podería se volver a dar. Estas comportas foron seladas no ano 1980 e hai que dicir que o que eran unhas pequenas filtracións, sobre todo pola comporta de abaixo da maior das presas, xa se están a convertir nun verdadeiro caudal que deixa pasar augas que tinguen o río pois dunha cor que indica a presencia destes minerais, non? Ademais, pois tamén hai que dicir que froito de anos e anos sin que se fixera ninguna labor de posta en seguridade das presas, sobre todo da maior delas, que contén o maior número de toneladas de residuos, pois se presentan importantes fendas, un importante deterioro no formigón da presa e, nos tememos que poida acontecer outro Aznalcóllar, un Aznalcóllar que significaría, sen ninguna dúbida, que esa ría de Muros e Noia, que se atopa, como dicía, a menos de 10 km, que esa ría de Muros e Noia, que se atopa, como dicía, a menos de 10 km, non menos importante asinalar que directamente da actividade marisqueira na ría de Noia dependen máis de 1.500 familias, é o principal motor económico desta comarca de Muros e Noia. 1.500 familias só na confraría de Noia, que é a máis interior da ría. Despois estaríamos falando, por suposto, do resto das confrarías da ría, estaríamos falando non só destes empregos directos, senón de todos os empregos indirectos, non? Que hai, nas conservellas, máis tamén, na venda directa, tomou a concesión, se lle deron 2 millóns de euros en subvencións. Sin embargo, esta empresa entrou en concurso de acreedores no ano 2013. Destes 2 millóns de euros, ningún só euro foi a proxectos para investimento na seguranza das presas e na prevención das enlaces ácidas. Estes proxectos de explotación que agora acolleu unha nova empresa concesionaria en 2015 non foron sometidos a estudos de impacto ambiental nin a información á cidadanía, o que é preceptivo polo convenio de Aarhus. Xa para rematar, gostaria de dicir que en contraposición aos 12 postos de traballo que asegura esta mina durante 10 anos, estaríase ponendo en perigo, ou estáse ademais ponendo en perigo sen a conservación da área, máis de 1.500 postos de traballo, como dicía antes. E por outra parte, que a restauración desta área tamén é unha aposta polo emprego, posto que de seguro que esa aposta en seguridade da zona tamén daría
pois penso que preto ou máis deses 12 postos de traballo durante 10 anos que aseguran a empresa concesionaria. Neste último mes vai haber unha presentación no Parlamento dunha iniciativa para que a Xunta, por fin, poña todas as cartas na mesa para que esta conservación da zona se faga dunha vez por todas. E quero, pois, de novo, dar as gracias á Ecoloxización por poñer de manifesto esta problemática. Penso que é moi importante que a relevancia tanto das outras bandeiras negras como desta sexa grande, que chegue a maior xente posible, e que a través da presión cidadá, pois esa iniciativa que vai chegar pois gracias á Vidaría Minería, neste caso presentada polo BNG, e penso que co apoio tamén do Partido Socialista pois se poda facer a presión necesaria pois para que o Partido Popular, que agora mesmo está no goberno da Xunta, tome cartas no asunto dunha vez por todas, que non aconteza unha desgraza maior da que xa hai na actualidade, non? Pois a ruptura da presa ou a mesma ruptura da comporta podería ter unhas consecuencias moi graves. Gracias. ¿Alguna pregunta? ¿Qué dice el que la empresa concesionaria? No me dices. ¿O no de la empresa concesionaria? Sí, SACIR, bueno, a empresa chamase É unha filial de SACIR. é unha filial de SACIR, Valoriza, non sei o nome, Valoriza Minería, Valoriza Minería, filial de SACIR. Vamos dice SACIR. Pois a continuación continuamos con Benito, da Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra, que presentará a bandeira negra. Sí, bueno, buen día. Eu vou presentar a bandeira de despois de 60 anos funcionando a bandeira negra o próximo día 4 manifestándonos diante da factoría para pedir o seu peche. Por que se dan condicións de bandeira negra? Pois a nivel de contaminación, a empresa sigue contaminando, a pesar de toda unha serie de campañas para negar a contaminación. Nós temos os datos, lógicamente, que son datos públicos, tanto os que toma a propia empresa, reflicte que ainda na actualidade se siguen superando os límites, sobre todo a nivel de materia orgánica, que establece a Lei de Aguas Residuales, que é o resultado da transcripción da Directiva 9271 que se citou antes de Aguas Residuales Urbanas. En principio, o que supera sobre todo é a cantidade de materia orgánica e podía pensarse que un pouco de materia orgánica pois non debería ser impactante, pero temos que ter en conta o volumen de vertido, ya que ten, así se ten avaliado problemas de renovación de agua, problemas de circulación que permitan renovar rápidamente a agua. Tamén se ten detectado contaminación microbiolóxica que está afectando os bancos marisqueiros, de tal forma que hai bancos que teñen sido declarados durante anos zona C, que é a zona que non pode comercializar directamente o marisco. Hai emisións gaseosas, hai episodios olorosos que provocan molestia na cidadanía, ten habido emisións de óxidos de xofre que teñen provocado tamén molestias, e existe un risco permanente que ten asegurado o propio presidente da compañía, que di que existe a ameaza real en que en calquera momento, según as súas palabras, se produzca un susto ambiental que afecte aos ciudadanos da zona. É dicir, se trata a todas luces de unha industria perigosa, unha industria que, como está en período de desinversión, pois non se cuidan estes detalles ambientales, entón é unha empresa ainda impactante a nivel ambiental. Pero
Pero, bueno, quería señalar tamén que non só o que trascende de Pontevedra, de Lolizán, a aceptación que provoca a factoría de Ence, xa que é determinante de cara á política forestal de Galicia. É dicir, na actualidade, o desenvolvemento rápido das plantacións de eucalipto en toda Galicia están a acalar xa unhas 600.000 hectáreas que teñen moito que ver coa demanda e coas políticas de Ence. É dicir, que o que pretende é manter unha sobreproducción de eucalipto para poder regular os precios, para poder controlar os precios e manterlos baixos. Entón, se está plantando muitísimo eucalipto, o eucalipto ten rebasado xa a súa área tradicional de expansión, xa que unha especie nova que é o eucaliptus líderes se están realizando plantacións en zonas onde antes non chegaban, en zonas altas, en zonas de interior, en zonas de montaña, e detrás das plantacións de eucalipto, pois hai erosión, hai incendios, hai toda unha serie de daños ambientales importantísimos en Galicia. Entón, un efecto indirecto da permanencia de Ence na ría de Pontevedra é precisamente o asociado aos monocultivos de eucalipto que abarcan xa cálculos realistas de que en torno a 600.000 hectáreas. Logo tamén hai un factor que a mí me parece preocupante, que é a influencia política que está tendo a empresa, ¿no? Eu creo que dun xeito totalmente antidemocrático a empresa moviliza, os partidos movilizan fundamentalmente o Partido Popular para que presione para garantir a persistencia na súa ubicación en Lolizán. Esa está ubicada en o dominio público marítimo terrestre e a unha concesión para 58 que caducaba en 2018, pero o goberno do presidente Rajoy que concedeu unha prórroga que manifestamente ilegal. Existe un procedimento na Audiencia Nacional, nos presentamos a Asociación de Defensa da Ría presentou un recurso a esa prórroga e estamos pendientes de que nestes días pois, se produzca a sentencia da Audiencia Nacional e agardamos que se xa contraria a prórroga porque ten serios efectos legales. Pero o que é sorprendente é que unha empresa presione aos partidos, ten presionado o PP, ten presionado incluso o Partido Socialista para que modificara a lei aprobada recentemente de cambio climático, é dicir, un xeito oscuro de xestión que ten moito que ver coas portas que comunican empresa e política. No Consello de Vicepresidencia hai dous destacados membros do PP, a exministra de Medio Ambiente, Tocino, e o exconselleiro de Medio Ambiente, Carlos Ferrara. E, bueno, ante isto, cabe a salida, pues nos agardamos que esa prórroga se suspenda e que a empresa se vese obligada a abandonar a súa actual ubicación, o que permitiría a recuperación desos terrenos, o que permitiría mellorar a producción marisqueira na ría, o que permitiría unha vida máis saludable, o que permitiría unir a cidade de Pontevedra coa cidade de Marín, é dicir, unha serie de beneficios que se atoparían tamén unha melloría nos postos de traballo. Pensamos que sin Ence non habría máis traballo na zona, en caso se recuperase. E algo que nos parece moi importante é a presión popular, non? Nos temos claro que algunas mellorías que ten feito a industria teñen moito que ver con a presión, sobre todo a presión que ten desenvolto desde fai xa moitos anos a Asociación de Defensa da Ría. Por iso este ano chamamos un ano máis, o ano pasado as condicións de pandemia impediron, pero este ano chamamos un ano máis a marcha contra as celulosas, que se celebrará o próximo día 4, o próximo domingo 4 de xullo, a partir das 12 da mañá das Alamedas de Pontevedra e Marín, para confluir diante da factoría. Nos parece moi importante facer ver frente a estas presións políticas que probablemente tamén judiciais que está facendo a empresa, nos parece moi importante facer ver oposición popular, que a movilización popular sigue manténdose firme en contra da ubicación da fábrica e ten sido, pensamos que seguirá sendo fundamental para acabar con a vida de Pontevedra. Esas presiones al sistema judicial que acabas de denunciar o intuir. Entonces, ¿entiendes que pueden afectar a la decisión final de la Audiencia Nacional? Eu creo que non.
que o xuízo valorará na lei. Nas actuales circunstancias existen dúas leis, o reglamento, a lei de costas, a lei de patrimonio do Estado, que establecen con claridade que o período máximo, incluídas prórrogas, para unha concesión de dominio público terrestre, dominio público marino terrestre, é de 75 anos. E logo, no sobre uso, temos outro argumento tamén, que unha prórroga se pode conceder só se a industria ou a instalación existente necesita explícitamente de estar ao lado do mar. Tal non é o caso porque é tan fácil de interior. Pero tamén o feito de que a abogacía do Estado sería que tendría que defender a prórroga, concedida polo goberno, non só se inhibira, sino que ten aportado informes negativos á mesma, pensamos que non hai presión que poda con esa argumentación. A última bandeira negra, a sexta bandeira negra, pasa a presentala a Sergio da Plataforma pola Defensa da Ría en relación aos recheos de Vigo. Bueno, buenos días a todos. Vou a intentar falar o menos posible, porque despois se quero defender todo, que é mellor que podamos ler a carretilla. Nós queremos agradecer a cambio climático que teña normado estas bandeiras negras e creemos que afecta a Vigo, especialmente en os acerrados, e por o seguinte. Na ría de Vigo teñense rellenadas hasta o día de hoxe sobre uns 5 millóns de metros cuadrados. Isto supón que se verteron a area aproximadamente uns 50 millóns de metros cúbicos de terra, de pedras, e materiales procedentes de construcións en general, sin ningún tratamento previo, nin tampouco barreiras de protección na propia ría. Isto levou a que, ademais dos 50 millóns de metros cúbicos que hai nos rellenos todos da ría, se desperdigaron pola ría os finos, pois seguramente uns entre 3 e 5 millóns de metros cúbicos máis, que se foron depositando e foron tapando bancos marisqueiros na ría, en zonas de peixes que hoxe na actualidade antes producían moito e non producen nada. Nós, nesta plataforma para a defensa da ría de Vigo, vamos vir todos os anos peleando por estas cuestións e intentando demostrar ás administracións que, ainda tendo unha importancia grande do Porto de Vigo para a economía de toda a Bisbarra, entendemos que non é necesario seguir rellenando. Incluso os terrenos que se dedicaron a ser a ría, en vez de estar dedicados ao porto en sí, hai unha parte deles, aproximadamente un tercio ou algo máis, que se foron vendendo a persoas ou empresas privadas e se fixeron construcións, casas, para entender edificios. Logo, cando se fan os estudios de impacto ambiental, hai un problema moi grave. É que en todas as zonas, en todas as administracións e en todos os proxectos, todo ten valor excepto o medio ambiente. Para todas as administracións e todas as empresas, o medio ambiente ten 0 euros de valor. Por tanto, calquera cousa que se faga na ría, ou que dice na ría, en outras zonas, para eles é un beneficio. Por qué? Porque non se pon valor o que é a natureza, nin o bienestar dos ciudadanos, nin dos peixes, nin dos animales, nin nada. Entonces, na actualidade, incluso pretenden seguir facendo rellenos. Nós estamos intentando que non se faga máis e estamos intentando demostrar que non é necesario máis terreno
porque hai industrias que están montadas aquí no terreno portuario que tiñan que estar en polígonos industriales. E hai un montón de polígonos industriales por toda a provincia de Pontevedra e por toda Galicia que se gastaron millóns de euros en facerlos e a maior parte deles, ou unha boa parte deles, están vacíos. Entón, nós, para evitar que se siga vertendo máis arriba, o que estamos dicindo é iso, que se poña a funcionar o tren entre o Porto e os distintos que pasan por cerca de varios polígonos industriales que deben estar conectados directamente por el ferrocarril o Porto, desde aquí a Orense e incluso hacia arriba, hacia Santiago, que hai polígonos que están dentro da vía do tren e que se podrían estar conectados e se emitiría menos emisións de CO2 ou de gases contaminantes de tanto camión na carretera si se fixeran funcionar o tren. E nos decimos que as industrias que están aquí, que non necesitan do mar, que se vayan para os polígonos industriales, porque están intentando, en fin, algo que é un edificio para oficinas, que non ten por que estar no revés, non ten por que estar no puerto, que está en medio do mar. Está en frente do edificio da Xunta, que tampouco tiña por que estar aí, tiña que estar en outro sitio, pero a pegatura da fruta, pois, transformarla, e agora había, está unha parte, de momento, por lo menos, están os de aduanas, hai tiendas de produtos deportivos relacionados con marca, produtos deportivos, que podían estar, estuvieron sempre, hai oficinas, non se sabe para qué, hai oficinas que serven edificios para reunirse o personal dentro do puerto, ahora mismo parece ser que van a cambiar o edificio onde estaban as aduanas, que a idea que tiñan era venderlo con problemas, agora parece ser que van a intentar reformarla para esas reconstruccións ou que hai personal, por exemplo, que non ali, supoñéndose que o das aduanas volverá para... Por eso decimos que as cousas cando se fan simplemente por negocio non é o começo de todo. Outra cousa que dicen é que necesitan calada. Aquí en Vigo ahora mismo podían atracar, non en todas as actividades de atraque, pero si en alguna, podían atracar o barco máis grande do mundo en transporte de contenedores. É dicir, os barcos máis grandes do mundo, os Panamá, son os que pasan por Canal de Panamá reformado. Pois o Canal de Panamá ten 18 metros de profundidade. Aquí no Porto de Vigo, hai zonas que teñen 18 metros de profundidade. Hai uns de 15, hai uns de 14, hai uns de 10, pero hai zonas que teñen hasta 18 metros de profundidade. Por lo tanto, aquí a Vigo non vai vir nunca na vida, eso temos seguro, un barco como o Sato, que leva 22.000 contenedores a bordo. Iso a Vigo non vai vir nunca. Entón, é un dos portacontenedores que máis calado ten. Por iso dicimos aí o Vigo. Aquí poden vir barcos os Panamás, o moito, que con 14 metros chegan. Que é o que tiña o canal de Panamá antes. Pasaban todos os barcos por aquí. Por tanto, aquí con 14 metros hai muelle esgana. Ese non chegan, hai outras fórmulas que nós temos manifestado de que se poden facer reforzando os muelles actuales a base, se poden dragar conseguir un par de metros tranquilamente sin ningún maior problema. Por eso, gracias por a oportunidade que dá de fazer estas cousas e eu creo que tendredes moitas preguntas e senón hai algunhas que me plantearía tanto as anteriores como seguiría... Yo aquí vostede, perdón. Hai unha... Coñece moito o caso de Vigo, claro, que os demais, hai unha especie de conciencia ciudadana de que efectivamente os recheos non nos quede ninguén na ría de Vigo, pero tedes en contra a Confederación de Empresarios de Pontevedra, o Círculo a Xunta de Galicia, algo o Concello,
salvo o alcalde, vamos, aquí no... E o BNG parece que o recheo está botado. Incluso en Vulcán, saben que esa lingua de agua que no sé qué, que se querían pasar de pagos logísticos y ampliar por ahí. Vamos a ver, nós somos conscientes de que pouco a pouco, por eso nos empezaron nos extrañamos. Vale, porque o negocio que xa o recuerdo foi por a autoridade portuaria dos empresarios. Vale. Entonces, eso como está montado así, pois os empresarios é normal que digan que non lle saquen o negocio que teñen aí. Está claro. En canto a Abel Caballero está ahora, de acuerdo con nós, daquela maneira. Vale? Daquela maneira. Nós tamén temos claro. Ele que non foi presidente do Porto. É tudo facer algo máis do que fixo. Incluso do que está dicindo agora que habría que facer. Pero non o fixo. Ele está dicindo de que hai que pasar parte dos rellenos que se fixeron na área, pasarlos á cidade. Para qué? Para seguir o vendendo e facer edificios. Como están facendo ali por detrás do auditorio, unha parte dos que están naquele edificio novo que están facendo ali, que unha parte, o que era por Galerías Mar, todo aquilo, unha parte era terreno de playa, de dominio público marítimo terrestre. Ben, pois esa parte agora pasando ao ayuntamiento e o ayuntamiento está a vender de facer el negocio. A ver, deixemos de tonterías, as cousas son como son. As cousas son como son. Entonces, nós decimos, mira, o terreno que se lle ganou a Marfa, se fai falta por puerto, ten que ser por puerto, punto. E para aquelas cousas que necesiten exclusivamente da lámina de agua. O demais non ten que estar pegado ao mar. A cosa non ten que estar aí. Ten que estar un problema. O sea, o mesmo tema de nós. E outras moitas empresas que están nestas empresas. Nos dicimos, os propios sindicatos da autoridade portuaria. Hubo un momento que estaban, que había outros sindicatos que parecía que estaban en contra nosa, que parecía que nós os queríamos fastidiar el puesto de trabajo. Claro, pedimos unha reunión con todos eles e dicen, mira, ustedes sí, así, así. Isto parece normal. Dice, non. Entón, por que caralho decides? Perdón, por expresión. Por que decides que estades en contra nosa? A ver, se nós o que estamos facendo é intentar defender o interés general e os vosos postos de traballo tamén. Agora, últimamente, como lle pasaron, deronlle en concesión a superficie portuaria a unha empresa, a dúas, a tres, o traballo que estaban facendo os traballadores do puerto, que era controlar o tempo que botaban as mercancías depositadas aí, para que non estuvera moito tempo. Pois agora, iso, era unha empresa e os traballadores se traballan normal. Entonces, para ahora, joder, non hai ningún dos que non dice, macho, pero non nos avisamos que isto iba a pasar. Non sabíamos. Hai que ter as cousas claras e pelear sempre por libre, non andar. O de Vulcán, ou da construcción naval, é unha actividade que ten que estar ligada ao mar. Vale? Isto é... xa vedes papeles. Cantos millóns leva chupado da administración dos nosos impuestos. Xa vedes o que está, como está, non ten actividade. Ascom, que é o testillero que era modélico, que construía o Estado do Mar de María, está fai 4 lanchas de turistas, cando podía estar facendo barcos. Vulcano, o mismo que comprou últimamente, era un dos socios anteriores que vos tinha fundido, un dos barreros. A ver, é que vamos. Que agora queren a lámina de agua, dice, oiga, mire, ao mellor hai que reestructurar toda a masa de Bouzas, que é unha zona que ao mellor se podría controlar, ou ter un pouco máis de control sobre a contaminación, porque, claro, está un pouco pechada, e ao mellor se podría ter un pouco máis de control da contaminación. Oiga, pois dire, se ese astillero de Vulcano hai posibilidade de que alguén quere facer, e agora hai zona aí na Lasa de Bouzas onde poder instalar. E aquilo, mellor, pues, efectivamente, pues, igual unha pequena parte ou que a zona que está llenada se pode dedicar ao porto. O porto non ten por que ter tantas naves. A
Zona franca non tiña que estar na Ría de Bouzas. Por que está? Non tiña que estar. Para facer un muelle de atraque con máis calado, non se necesita de nada. Faise sobre duques de agua e dice que, oye, que iso non pode ser, e dice, non pode ser. Se non se pudera facer, o Ponte Grande non estaba feito. E non me dirás ti que unha grúa, as que traballan no puerto, vai a pesar máis que todo o tráfico que lle meteron encima ao Ponte Grande que lle fixeron as pruebas de carga. Estaban os cascos carriles xeo de camións cargados e mientras máis. Hai que... Unha preguntilla, Sara. Destas 6 banderas negras que entregades este ano, cales repiten? Repite a de Plata, a A de derecha do Muros, camiño, que lle deu a derecha do camiño de Muros, Esa repite. sí. No, E esta repite, no do Esta era en 2020. el año pasado era Vives. Ah, vale, Que llegamos a entregar la bandera. Mas eso repite de 6, non? El histórico, Galicia siempre ha repetido ENCE todos los años y Alcoa casi todos. Vale, pero Alcoa como este año, tampoco más que decir Alcoa, porque tal, entonces decidimos ir por la depuración y tal. Pero entonces este año solo repite Claro. ENCE todos los años. Todos los años, ¿no? Todos los años. Desde que empezó desde el 2015. No, o sea, se viene antes, pero en 2015 esta forma presentada con 48 banderas. Vale. Antes se hacía Pero de fine. forma Sí. Claro. 2008. 2015 se acabó, entonces 2008. Desde 2008. Bueno. Pues ya está. Lleva como 15 banderas. Ese lleva... Tengo un museo, ¿no? No sé dónde las guardo, pero Ah, gracias. la vitrina te Mira, eu quería, xa que estamos aquí todos, pues falou do tema do saneamento e os problemas objetivos en todas partes. Nós aquí tamén había el curso de elección da Unión Europea, que era por voto do Presidente do PSOE, echaron que era a que estaba aquí. Hai un problema que é generado e que digo sigue existindo. É que non é... Ademais das depuradoras, nós temos hai algo que é clarísimo. As depuradoras non solucionan un problema de por sí. Intento explicarlo por qué. A ver, mentras non hai unha separación das aguas pluviales das fecales, é que non hai posibilidade ninguna de depurar adecuadamente os residuos. Non hai a depuradora última de Vigo. Está preparado para 800.000 habitantes. Vale. Fixemos a pregunta cando presentaron que viña unha Comisión Europea a facer unha inspección de Río de Vigo. Fixemos a pregunta aos que fixeran o proxecto. Dice, oiga, vale, a depuradora está estupenda, por 800.000 habitantes, pero mire, fixeron algo que teñen previsto o que hai ante a depuradora, saltaron como a camas. Eso é o problema non. Vale, non saltan a vos, pero si todo o que está habendo ahora se lle mete dentro desa depuradora non está feito. Eso é o problema deles. E tiraron para dentro. Entonces, ahora mismo, cando chove un pouco, Fozo que lo dirán. non dá nada, entón abren todas as saídas que hai. Os que son de Vigo, preocupanos un día, excepto o Lagares, máis algún outro regato que hai por aí. Pero Vigo tiña moitos regatos, moitas fontes. O que está me cerca, a fonte da Faltera. O que hai ali na travesía de Vigo. Houve regatos que baixaban desde Colla, desde onde está Povisa, máis ou menos, que baixaban para baixo. Hai unha volta, todo o frente marítimo de Vigo. A ver se mirades salir a un rego de Artes. Durante todo o ano. Non sabe nin gotas. Onde están aquí? Onde están aquí? Pois non sabe nin gotas. Entón, ese é algo que eu creo que había que tiñamos que estar un pouco máis, se é que se fora posible, estar un pouco máis a nivel de todo
de Galicia porque é un problema. Vamos a hacer todos juntos, ¿eh? Sí, Ricardo, Benito. Vente. Hombre, claro, eso está Pedro. Hacía foto. No sé. Nos vemos. Muy bien. Vale, gracias. Laura ha pedido un tremendo. Laura ha pedido un Se me mandades esta de Laura Saleta. el aquí. Cristóbal, Para Moya. muchísimas gracias. Sí, sí, sí. Un placer. O domingo vamos a pasar. El domingo no estoy, pero bueno. Pasamos a... El de... Chao. A otros sí, Miriam Liros. Estas son las de representación de ecosistemas. Sí. Pues